Estamos, ou volvemos a estar outra vez máis, na Serra do Suído. Estamos aquí pertiño de Pigarzos, camiño do Foxo de Lobos, que hai aquí pertiño de Pigarzos, e do xesteiro de Xesteira que queda aí arriba, que falaremos logo do que son as xesteiras. Estamos ao pé desta cruz, a cruz de Armando Vaqueiro, adicada a Armando Vaqueiro. Sabedes que falamos que todos os camiños, costa de Galicia, montañas, moitas veces aparecen estas cruces que recordan acontecementos tristes, outras veces pódense cruces de agradecer algo que pasou aquí, que pudo ser unha desgracia que non foi así, pero neste caso aquí finou ao lado deste penedo Armando Vaqueiro. Armando Vaqueiro era un veciño daqui de Pigarzos, falamos Pigarzos, do Concello da Lama, creo que da parroquia de Xesta, pertenece a Xesta, este home é un home que emigra a América e cada vez que podía era un gran aficionado á caza, un gran aficionado a recorrer a Serra do Suído, e un día, por causas naturais, este home fina aquí. Esta cruz ya puxo a familia dedicada a recordar a este home. Eu quero agradecer neste traballo a Manuel Boullosa por traerme ao sitio, polo que nos enseñou, acompañou a min e a Mari todo un día por esta serra, e tamén a Nelly Boullosa, que foi unha compañeira seguidora nosa que está lá por América, que quería que esta cruz figurase ou se escribira dela, e así o faremos. Aparte deste vídeo o meteremos no blog dentro de uns días. Vale, vamos seguir facendo máis cousas. Gracias por acompañarnos, gracias por darlle me gusta se vos gusta, e gracias por estar aquí. E eu me vou intentar colar por aí, polo medio deste toxal, a ver se chego ao coche. Ata logo, graciñas.